vou presentar a Carlos Vázquez Padín. Carlos Vázquez Padín é turense, naceu en 1973, foi o bachillerato precisamente neste edificio, licenciado por Ciencias Políticas na Universidade de Santiago, MBA na Escola de Negocios de Queixanova, foi concelleiro en Tui entre 1999 e 2001, fundador da GALIBEN, da Asociación Galega para a Libertade e Democracia, o think tank liberal galego, que é avalado pola European Liberal Forum, da cual é agora mesmo membro, fundador de Converxencia 21, secretario xeral, confirmado no último congreso e o candidato de Converxencia 21 a Calieto. Moito menos académico, precisamente para, primeiro, porque non podría ser do máis, e en segundo lugar, para facer honra á liña estratégica da propia colección da editorial, e vou facer unha explicación do que creo que é o cerne do que pretende o libro ofrecer aos cidadáns que tomen a decisión libre de ler. Cales son as motivacións que me levaron a min a escribir estes textos? Pois, en primeiro lugar, a necesidade de aportar solucións que xa foron implementadas con éxito en Europa. Non se trata de, como di Eduardo, a miña aportación fundamental é cando falo de Galicia, pero en todo o demais non hai unha originalidade, ou se hai moi pouco originalidade no que eu propoño. Sí que hai originalidade no sentido de pretender que as recetas que se aplican nos países máis avanzados de Europa se poidan implementar no noso país. En ese sentido, unha das poucas ventaxas que ten ser un dos sitios menos desenvolvidos de Europa Occidental é que temos moitos sitios onde copiar e onde buscar referencias, non de copiar de unha forma mimética e de unha forma crítica, pero si valorar o que fan os demais, países que funcionan mellor que o noso, e ver o que nos podemos aplicar no noso país. En segundo lugar, a miña pretensión tamén pasaba por contribuir a fornecer un corpus ideolóxico para a conformación e consolidación dun proxecto político que sexa alternativa de poder no prazo duns anos en Galicia, porque creemos que o sistema actual de partidos políticos en Galicia representa un problema grave para o desenvolvimento e para a evolución social e política da nosa sociedade. A actual conformación do sistema de partidos en Galicia, onde hai na práctica, na actualidade, dúas posibilidades de conformación de poder, que por un lado un partido conservador, centralista, como é o Partido Popular, e por outro lado un partido socialista que se alía con un partido comunista socialista de ámbito galego como é o BNG. Creemos que o feito de que esas sesen as dúas alternativas representa en si mesmo un problema, non? E por que representa un problema? Porque calquera das dúas alternativas é moi diferenciada das outras e iso impide, digamos, consolidar unha serie de políticas estables e consensuadas entre un núcleo central dentro da sociedade. Acabamos de ver no ano 2005 vímolo, cando entrou o goberno bipartito, e no ano 2009, cando volveu a entrar o goberno do Partido Popular na Xunta, vimos que os gobernos duns cuestionan absolutamente todo o que fixo o anterior. Pois, bueno, isto non é bom. Isto non é bom, é dicir, as sociedades prósperas do mundo teñen un núcleo básico sobre o que a gran maioría da sociedade está de acordo. E se nos extremos un pouquiño e valoramos, por exemplo, o caso de Cataluña, todo o mundo coincidiría que Cataluña teria un problema moi grave se as dúas alternativas de goberno en Cataluña fosen unha maioría absoluta do Partido Popular ou un goberno de coalición entre a Esquerda Republicana de Cataluña e o Partido Socialista. Cataluña teria un problema. Pois, bueno, ese problema, que no caso de Cataluña é teórico, no caso de Galicia é real, e do que se trata é de tratar de resolver. Na liña de pretender aportar solucións, insisto, non originais, pero sí aplicadas noutros sitios, en un momento de crise económica e institucional moi forte que estamos atravesando. É unha obriga e un deber de calquera que se meta en política tratar, dentro da súa mellor intención, de fornecer, de aportar, de propor solucións. Baixo o noso punto de vista, os grandes partidos de España, e
co BNG non queremos que estén aportando, digamos, un programa completo que o cabo acertado de solucións para poder enfrentar a crise que temos gravísima de tipo económico e a crise institucional pola que tamén atravesa España e Galicia. Neste sentido, pois, nos sí que temos, por suposto non nos consideramos que estemos na posesión de verdade absoluta, pero sí que temos unha proposta que facer, non? E que someter a consideración libre, a importancia da liberdade, a consideración libre dos cidadáns. Temos que darle muitísimo valor á liberdade, non? Hacia o feito de que cada un toma as súas decisións en plena liberdade. Vemos no noso país con moita frecuencia e no noso concello, en Tui, que hai moitísimas persoas que non toman decisións en liberdade, que toman decisións coartadas por moitas cousas, non? É dicir, coartadas moitas veces desde o propio poder público, que en lugar de estar para servir aos cidadáns, para fornecerles a liberdade, o que actúa é usa o poder público e usa o diñeiro que ten, porque lo pagamos todos os cidadáns, para coartar a liberdade dos cidadáns, non para facilitar. Este é un problema gravísimo que creo que ten a nosa sociedade. Nos, entón, eu propoño, digamos, un programa, non? Ao longo de varios artigos dos que van a estar incluídos no texto, para enfrentar a crise económica. Non hai varitas máxicas, non é certo que a crise se poida resolver nun mes, iso non é certo, non? É dicir, que temos que recuperar o valor daqueles políticos de gran talla, como Churchill, que é un dos políticos que eu máis admiro, que dixo ao povo británico que só lle podía prometer sangre, sudor e lágrimas, non? E non dos políticos hipócritas que nos minten, nos dan a volta e ante unha situación que eles saben que é moi grave, dedícanse a tratar de engañarnos, a tratar de mentirnos e a non decirnos as solucións que eles creen que nos poden aportar. E isto é perfectamente aplicable tanto ao Partido Popular como ao Partido Socialista. En relación á crise económica, un dos elementos fundamentais da crise, que non é certo que é certo que entra en unha crise financiera internacional e unha crise enerxética internacional, pero é unha crise particular e privativa de España e de Galicia, e que os corresponsables son os señores do PP e os señores do PSOE, que apostaron por un modelo productivo exclusivamente baseado no ladrillo. Podemos recordar todos o España va bien, de José María Aznar. España iba bien porque se empezaba a inflar a burbulla inmobiliaria. Podemos recordar todos a Álvarez Cascos, sendo ministro do Partido Popular, e a Pedro Solbes, sendo ministro do Partido Socialista, dicindo que los españoles eran moi ricos e non había ningún problema, que podían perfectamente pagar esos precios da vivenda, algo que era algo completamente absurdo. E nese modelo económico fallido, ambos estaban plenamente de acordo. Nos que cal é o noso recetario? Pois o noso recetario partiría, en primeiro lugar, da racionalización administrativa. Sí que hai dous piares que a administración non só non debe abandonar, senón que mesmo debe fortalecer, que é o piar da sanidade e nomeadamente da educación. A educación é o primeiro gran vehículo de mobilidade social, se hai unha igualdade de acceso á educación, e, en segundo lugar, é, digamos, a base para o progreso dos povos, non? É dicir, ter unha xente formada e ter unha xente capacitada é o alicerce fundamental, o cimento fundamental para que a sociedade poida progresar. Sin embargo, hai moitas cousas da administración pública que non só é que se poida recortar, senón que hai a obriga moral de recortar, non? E aí podemos falar de, por exemplo, as diputacións provinciais, son completamente absurdas, responden a un modelo centralizado decimonónico que foi unha imitación da estrutura departamental francesa que hoxe en día é completamente absurda, non aportan nada, que aportan un control político parasitario sobre os concellos, pórtate ben se non se dos cartos, é dicir, o que aportan é atraso e o que aportan é un uso do dinheiro público, é dicir, un uso do dinheiro de todos nós para controlar a sociedade. Eso é o que aportan as diputacións hoxe en día. Tamén é necesario concentrar os concellos. Non é sostible, por exemplo, en Galicia temos 316 concellos, a metade estaríamos máis que sobrados, conseguindo reducir impostos e manter servizos ou manter impostos e aumentar servizos.
porque a concentración leva as economías de escala, e esas economías de escala son as que nos permiten, coa mesma cantidad de recursos, dar mellores servizos á ciudadanía.